todas as organizacións que falaron antes que nos, e si algunhas clarificacións, non? Señor Puy, nos estamos de acordo, non? No que vostede decía, o que pasa que cando temos unha distancia de recadación en 10 puntos, tendo máis ou menos aproximadamente a mesma estrutura tributaria, que estamos facendo algo mal, evidente, e que as bonificacións e exencións están feitas legislativamente, neste caso, por o Grupo Parlamentario Popular que sostén o goberno no partido, agora vou, no goberno central. É certo, e aí teño que decir con mágoa, que efectivamente o goberno que o antecedeu efectivamente tamén fixo unha política errática no que ten que ver coa estrutura tributaria e mesmo chegouse a afirmar que baixar impostos era de esquerda, é dicir, que nos, desde logo, somos conscientes que hai como un grande pacto de Estado por parte dos dous grandes partidos políticos. Pero cando hai unha distancia de 10 puntos de recadación é que algo estamos a facer mal. Tamén é certo que nos non cualificamos de politización a xencia tributaria porque é certo que unha xencia que está demostrando absolutamente profesional e que funciona como magníficamente e mesmo sería convinte que o resto das administracións funcionaran así, pero é certo que desde que chegou o Partido Popular efectivamente nomeou os inspectores, os 17, púxonos a dedo, é dicir, a debida disposición. Este foi un cambio normativo que fixo o Partido Popular. No que ten que ver con todas as emendas que se presentaron e na convicción de que é importante que isto saia adiante. A primeira, a emenda que achega o Bloque Nacionalista no sentido de que se melloren os medios humanos e materiais para facer este traballo, por suposto, vamos a engadila. E se les parece, vamos a facer unha transacción entre a emenda que formula o Partido Popular e o Partido Socialista. De tal xeito, señora Presidenta, que quedaría que no caso de que se teña interrumpida as investigacións que estamos denunciando na propia proposición non de lei, esa parte como primeira emenda, e a segunda sería que o Parlamento de Galicia inste ao Goberno galego para que se dirixa ao Goberno de España e solicite un informe pormenorizado sobre o procedimento e o resultado da investigación por parte da Axencia Tributaria dos patrimonios susceptibles de teren vencellos con narcotráfico ao aveiro do Plan de Residencias Suntuarias. Este informe será trasladado ao Parlamento de Galicia respectando a Lei de Protección de Datos de Carácter Personal e farase a entrega de todos os datos das actuacións realizadas, as cuantías e mesmo de todos os resultados obtidos. Deste xeito, quedaría unha transacción entre as emendas formuladas polo Partido Socialista e polo Partido Popular agradecendo a aportación de todos os grupos políticos da Cámara. Ben, moitas grazas.